Os grupos municipais PP, PPPI, PSOE e Suma Ribeira solicitaron o incremento do catálogo de postos de traballo da Comisaría de Ribeira. Manifestan así a necesidade de que se aumente a plantilla da comisaría local, que ten dende varios anos un déficit de persoal moi grande. Os grupos municipais do PP, o PPPI, o PSOE e Suma Ribeira desexaron manifestar a necesidade de que se aumente a plantilla da comisaría local da cidade, unha demanda compartida polos sindicatos representativos do Corpo Nacional de Policía. Así, a comisaría de Ribeira ten dende varios anos un déficit de persoal moi grande, debido a que a citada plantilla ten un catálogo de postos de traballo de 67 funcionarios, dos cales 14 están sen cubrir, ao que hai que engadir que 2 funcionarios están en situación de baixa de longa duración. Todas as plantillas de Galicia rexistran un importante déficit de persoal, pero a comisaría de Ribeira afronta unha situación atípica ao ter que soportar unha gran carga de traballo, cun elevado número de incidencias e máis persoas detidas que Marín, Monforte e Viveiro xuntas, 261 no caso da comisaría ribeirense en 2018 contra 220 entre as tres últimas. A verdade é que tengo que agradecer que se permitira que todos os grupos municipales que o quixeron asignar o puderan facer mediante ese acordo antes de empezar o pleno, por iso lle agradezco tamén ao Bloque Nacionalista Galego que, a pesar de que non firmou, si consinteu que o resto dos grupos pois o fixeran pola súa, digamos, sempre idea de contar cunha policía autonómica propia, non? Respetando esa finalidade, o que se trataba era que a Comisaría de Ribeira contara con máis efectivos, non só porque non se está cubrindo os que teñen, non, sino porque realmente teñen unha necesidade a maiores, que nós cuantificábamos pois prácticamente nunha dúcia de personas, incrementando o que é a policía científica, que en estes momentos só teñen 2 personas. Próximamente a localidade terá unha nova comisaría de policía que se está a construir na zona do Touro cos orzamentos do Estado. A nova sede contará cunha serie de servizos básicos que coa plantilla actual non van poder ser cubertos xa que non se dispón de persoal para o posto de seguridade nin para calabozos, o que obrigaría a mermar por conseguinte o servizo de seguridade cidade. Isto sería algo incomprensible xa que o volume de traballo en Ribeira é similar a outras plantillas como de Vila García de Arousa, tendo esta localidade un catálogo de postos de traballo de 80 policías para unha poboación de 37.500 habitantes, polos 60 policías para os 27.000 do municipio riberense, estando as 2 na Ría de Arousa, segundo sinalan, actualmente unha das entradas de sustancias estupefacientes. Creando unha unidade de menudeo, non? Porque, lógicamente, se saben moitos puntos de venta, pero hai que cazalos, como di outro, ca man na masa, non? Se non facemos nada, e, polo tanto, creo que é importante que o tempo que agora teñen que dedicar a eso dediquen unha unidade específica. Por outra parte, a nova comisaría vai a requerir unha serie de efectivos que se van a sacar das rúas se non se incrementa, non? Como son vixeancia de portas ou ben os propios calabozos, non? Por iso, bueno, eu creo que é importante o ampliar a plantilla para que unha comisaría de tanto e tanto traballo e tan eficaz pois se poña á altura de outras comisarías que teñen moito menos traballo e que teñen os mesmos ou máis efectivos, non? Ademais, a citada comisaría ten en catálogo 8 policías do persoal operativo de investigación, os cales realizan función de investigación, tramitación, detención, auxilio xudicial a tribunais e fiscalías, investigación de delitos tecnolóxicos e todo o relativo á lei de estranxería. Dos 8 postos contemplados no catálogo, únicamente 4 están cobertos. Por outra parte, dende fai un tempo se observa un incremento de persoas drogodependentes e varios puntos de venda de sustancias estupefacientes, o que faría conveniente contar cun grupo especializado no menudeo da droga. O traballo e a resolución de casos dunha comisaría como a de Ribeira pois é prácticamente similar á suma de outras como Marín, Viveiro ou Monforte, non? Bueno, en función deso é polo que requerimos que aqueles que poden tomar a decisión
pois que teñan conocimiento da nosa solicitud desde o delegado do Goberno, o Jefe Superior de Policía de Galicia e mesmo que é o Director Xeral de Policía.